Internacional. Quédanos por acompañar neste momento a Manuel Ballo, a Andrade Ballo e a Fran Varela. Imos falar de biblioteca inclusiva. Nun dos marcos, tal como nos acaban de decir tanto Inés Miret como Mónica Barot, nun dos marcos en que as bibliotecas escolares teñen experimentado grandes avances é na dimensión social das mesmas. Lugares de acollida e encontro, espazos onde a diversidade está presente e as prácticas son inclusivas. Destas transformacións saben ben tanto Manuel como Fran. As bibliotecas dos seus centros respectivos, o Centro de Educación Especial Navalón ou o CEIP Lamas de Abade, no caso de Fran, os dous en Compostela, son exemplo deses espazos adaptados ás realidades e acompañados dunhas coleccións que contemplan a diversidade e as prácticas inclusivas, como, por exemplo, o programa de lectura asistida por cans, Lecturas no Camiño, do que nos falará máis polo miúdo Fran, ou os obradoiros Navalón, dos que nos falará Manuel. Deste programa e das súas accións, para facer as súas respectivas bibliotecas máis inclusivas, vanos falar ambos os dous. Comezamos por Manuel. Ola, eu veño dun centro de educación especial de Santiago. Na primeira diapositiva quería mostrarvos, a ver se aparece. Ben, quería antes de nada empezar facendo unha homenaxe a Manuel López Navalón, a quen debe o nome o noso centro, porque foi un dos pioneiros da educación especial en Galicia. Ele era un toledano que se asentou aquí en Santiago de Compostela, empezou a traballar con nenos xordos, sobre todo, cerca do Museo do Pobo Galego. E aí non tiñan unhas instalacións moi axeitadas, e gracias a Montero Ríos empezaron a construir un centro específico para estos nenos, que é o actual edificio onde está a Xunta de Galicia, que vedes aí na foto. Bueno, vou-vos a contar, eu son o coordinador de biblioteca deste centro, vou-vos a contar o noso proxecto de biblioteca inclusiva, que é Obradoiros Navalón. Bueno, antes de nada tamén vos lo poden presentar eles, porque fixemos un pequeno vídeo que mandaremos a algúns centros para invitarvos a que veñades a aprender cousas con nós. Se podedes, por favor, darlle un pouco de play para que vexades os animosos que están. Obradoiros Navalón convida a calquer colectivo galego a acudir ao noso centro para realizar uns talleres que titulamos Pensar cos mans! Connosco poderás aprender a modelar lucernas romanas que despois podemos escanear para facer un modelo en PLA. Asistir a una presentación con teatro de sombras e videomapping da Pontas 4 de Da Vinci para despois ensamblar a voz. Facer unha colección racú no forno construído por nós coa axuda do ceramista Antón Román cun bidón de refogallo. Realizar tillidos ecolóxicos aprendendo a técnica de coprín. Aplicar técnicas electrónicas en materiais téctiles. Innovar no uso da impresora 3D empregando plantillas e rodillos fabricados por nós para gravar en distintos materiais. Practicamos con materiales e ferramentas propias do servicio de cotelería, elaborando saborosas mesturas de zumes de froita. Dominar o proceso da cianotipia e empregalo en proxectos como camisetas co skyline do Camiño de Santiago ou máscaras. Para leválos a cabo, contamos con as magníficas instalacións. Talleres de carpintería, restauración, costura, cultivos e cerámica. É unha biblioteca. Contamos con gradas para visibilizar mellor polo público as nosas charlas. Instalamos equipos de luces, videomapping e retroproyección preparada para facervos presentacións interactivas moi novedosas. Engrídenvos, esta xente está cualificada e usar o noso currículo. Moitas destas técnicas temos aprendido cos mellores artesáns de Galicia. Susi, Gesto, Nacho, Porto, Las Flores, de Greta, Antón, Román. Ya tenemos acumulada una gran experiencia, pues llevamos realizando talleres desde fai máis de 2 anos. Tanto no noso centro como en eventos. Por exemplo, FP Innova. E polas nosas mans xa pasaron máis de 400 personas. Desde nenos e nenas de primaria ata alumnado da universidade.
Bueno, preferí que vos los presentaran eles que son máis simpáticos que a min, para que vos situedes en que consiste no noso proxecto. O noso proxecto, vos como vedes, temos talleres de FP básica adaptada, empezámonos a plantexar, xa que saben tanto, que transmitan estos coñecementos a outros centros. Empezamos a invitar a centros de primaria ou incluso alumnado da universidade, e como vedes aí fotos, empezamos a recibilos e aprendían con nos a montar a ponte arcuato, a modelar en cerámica, talleres de restauración. Bueno, o noso centro tamén vale a pena visitalo porque contamos con, vedes aí unhas portas de estilo africano que temos, porque o noso salón de actos é unha iglesia africana con bambú. Estou vendendo o produto para que veñades a visitarnos. Esta é a biblioteca que, gracias ao Plan B, reformámola para adaptala e recibir as nosas visitas. O que máis resultado nos está dando é esa construción das gradas, porque cando os nosos rapaces fan as súas exposicións, teñen que mostrar unha serie de procesos con unha serie de materiais, e as bancadas o que che permiten estar nun nivel superior e visibilizar mellor as explicacións dos nosos rapaces. O aquí vedes un forno de racú que construíron co ceramista Antón Román, pois cando teñen que mostralo, pois as bancadas ofrece unha perspectiva moito mellor que se o público estivese situado pola parte de abaixo. Despois, cando temos as visitas, facemos pequenas representacións antes de montar a ponte arcuato, facemos videomapping con máquinas de Da Vinci ou unha escena así con teatro de sombras para que eles tamén se acostumen a facer exposicións variadas e atractivas. Ora estamos probando ca técnica do videomapping, estámonos iniciando un pouco os profes. Esta foi unha escultura que elaboraron os nosos alumnos de cerámica para un premio, o Premio Rebulir de Celanova, que organiza un profesor da Universidade de Santiago e pideu que elaboraran os nosos alumnos. Este verán estivemos para valorizar os produtos, facer proyeccións sobre a propia escultura. Se lle das ao play, por favor, vemos... creas imaxes, valorizas un pouco o produto. Se lle das un poquinho tamén para a mitade, vemos outras posibilidades do videomapping. E un poquinho máis adiante podemos ver unha hedra como vai medrando pola propia escultura. Nos, para que os rapaces aprendan estas técnicas, organizamos durante o ano, recibimos a visita de artesáns de Galicia. Temos contactos en Artesanía de Galicia, estánse portando moi ben con nós, facemos talleres nos cales os artesáns nos aprenden cos nosos rapaces unha serie de técnicas. Tamén, gracias a eso, contamos na biblioteca con unha escultura de Idoia Cuesta e a Julia de la Cal, que crea un recuncho aí de relás que os rapaces están encantadísimos con el. Nos ahora estamos aprendendo a facer esta técnica con ela. É unha técnica buísima, moi sinxela, e, por exemplo, vedes na foto tamén, eso chamase un tractor de galiñas. Cando fas un bancal, metes as galiñas aí dentro e vas avanzando. Outra das técnicas que aprendimos foi a cianotipia. Puxemos aí esa foto porque a cianotipia é unha técnica que se presta moito para facer coleccións de obxectos e clasificalos en transparentes, translúcidos, opacos. E mirade, simplemente a partir dunhas simples arandelas de refugallo, faz un fular, bueno, xeitoso. Ou partindo dun fotolito, podes facer unha camiseta. Tamén probamos se está nos funcionando coa cerámica. Ese é un azulejo que lle puxemos unha planta e despois pasou polo forno, tamén nos está dando resultado. Ou facer mascarillas ora para o COVID. Con unhas simples flores, aplicas a técnica. Esta actividade a que temos planificado é que eles calcan dibuxos do Camiño de Santiago, de obras arquitectónicas do Camiño de Santiago, despois con Photoshop xúntalas, faz un fotolito, o sea, imprímela, e podes facer unha camiseta co skyline do Camiño de Santiago, e de paso aprendes arquitectura. Se
Se queredes a técnica da cianotipia, hai unha tese doctoral moi boa en internet da profesora Moreno Sáenz, da Universidade Complutense, técnicas fotográficas alternativas, e veredes a utilidade da cianotipia pois, para traballar conceptos espaciais, temporais, de composición. Incluso fixemos unha camiseta con eles, como vedes, a imprimir na fotocopiadora do cole con acetatos, non? Acetatos, fixemos cascaras deles, pois camisetas. Outra técnica que estamos aprendendo, que tamén dá moi bons resultados, porque é moi sinxela e ecolóxica, é a técnica do ecoprint, de como sacar, a partir de flores, pois facer camisetas ou telares ou que sexa. Nesta técnica do ecoprint, o único que se utiliza con flores e ferros vellos que sirven de catalizadores e, como vedes, a textura que está de fondo é dun fular. É totalmente ecolóxica. O único que exixe é unha bota, é auga fervendo. Despois estamos tratando de aprender tamén unha técnica que é a serigrafía. Isto non é feito por nós, isto é feito polo ceramista que nos enseña, que é Nacho Porto. De feito, esa cabeza de aí deulle moitísimo traballo, encargoulle unha casa comercial. É o que nos permite a técnica da serigrafía, a partir dos dibuixos dos rapaces, pasar esos dibuixos, por exemplo, a azulejos. A máis por encima, Nacho Porto é unha persona moi manitas, falando dos espacios makerspace e as técnicas do it yourself. Como vedes, a insoladora está feita por el, enseñounos como a fixo, ou a torre de serigrafía está feita con piñóns de bicicleta vellos, ferros que tiña por ali tirados. Con respecto ás máquinas que estamos mercando para a zona maker, aí tedes un compendio delas, vou vos falar de algunhas que temos no noso centro. Bueno, esta é unha cousa que estivemos aprendendo con Paola, é unha alfombra interactiva. É un xogo moi bo para traballar en equipos rapaces, porque se te separas do compañeiro, cerra o circuito, porque o corpo humano pasa a corriente eléctrica, entonces perdes. Estaban aí os profes elaborando un circuito. Despois, que a impresora 3D, o que estamos empregando moito é para estampados e facer selos. Un dos dibuixos que fixeron os rapaces imprimes en 3D con filaflex ou o que sexa, e nós estámoslo mesturando, pois para, como vedes, a iglesia do Cebreiro, pois para facer pequenos azulejos. Isto permite que nenos que non teñen así moita habilidade participan, porque estampan todas esas. Foi simplemente un dibuixo egipcio que descargamos de internet, pásalo polo programa Tinkercad, despois faz a plancha de PLA e faz azulejos para traballar a historia, por exemplo. Outra máquina que utilizamos moito é a Brother Scan, que é un plotter que che permite facer recortes máis finos. Por exemplo, fixemos un pase de modelos de camisetas poéticas ca Brother Scan. Outra técnica que temos é o scrapbooking, que permite valorizar os seus traballos decorándoos millor. Por exemplo, é unha caixa que utilizamos como recetas, onde as gardan. E desde que milloramos esas caixas, eles esforzanse en facer as recetas millor, en escribir millor. Co scrapbooking tamén podes traballar o coiro, recortas piezas como estas, que de pasar dunha figura plana consigues facer un chaveiro en 3 dimensións. Temos un escáner de 3D, non é moi grande, pero cheganos dabondo. Entonces, por exemplo, cando fixeron este peliqueiro para o Entroido, os alumnos de cerámica, escaneámoslo e despois faz a figura en PLA, permíteche unir este traballo con outros talleres, por exemplo, facendo pastéis ou de chocolate con ese molde de PLA. Ora estamos iniciándonos ca CNC de fío quente. A CNC de fío quente é para cortar poliestireno. Se lle das ao play, por favor, veredes que leva un fío no cal, a ver se funciona, se empeza a ver.
é parecida a unha CNC, só que en vez de levar unha fresadora incorporada, leva un fío e ti a figura que lle deas vala recortando na plancha de poliestireno. Entón, se lle das hacia o final, por favor, pois verás aquí, por exemplo, como lle metemos, non sei se aprecia ben ahora no vídeo, pois era un mapa mundi que che queda perfectamente recortado. Vale, moitas gracias. Tamén temos un proxecto ca Universidade de Santiago de Compostela que, por medio de aprendizaxe e servizo, alumnos da Universidade de Santiago veñen a facer prácticas con nós para traballar o tema das emocións cos nosos rapaces. Este ano tivemos que suspendelo, pero fai 2 anos foi unha experiencia maravillosa porque rapaces da universidade que teñen edades, algúns deles próximas aos nosos, pois traballan aí cas profes, mas con alumnado da universidade facendo distintas experiencias para traballar as emocións. Saliron resultados maravillosos. Despois queda aquí ao final pois unha serie de... Bueno, ca xente que fomos aprendendo nós as técnicas todas, tanto de CNC de fío quente, que tedes aí, por se vos interesa, unha dirección dunhos makers de Vigo, que son os que nos enseñaron a nós, ou as técnicas de videomapping, distintos contactos, por se queredes vos tamén a aprender estas técnicas, pois saber onde poder atopalas. Moitas gracias. Bueno, ben, pois, bueno, para situarnos un poquinho, comentarvos que no CIE Lamas de Abade entramos no Plan LIA en decembro de 2017, se nos propón a entrada, bueno, empezamos a funcionar xa en xaneiro de 2018, e dentro deso do Plan LIA, pois a folla de ruta que cumpría abordar, pois hai 12 desafíos, que son os que, en principio, pois nos tiñamos que fixar, non? Un deles, que é o número 3, que aparece ben redactado aquí neste folletiño que nos mandaran a Asesoría de Bibliotecas, vale, pois fala da biblioteca inclusiva, vale, como pensar a biblioteca escolar como biblioteca inclusiva para unha mellor atención da diversidade, e incentivar a maior presenza de equipamentos e materiais adaptados ás necesidades do alumno, dos alumnos con necesidades educativas especiais, e fomentar unha sinalización da biblioteca que facilita a comprensión por parte de todo o alumnado. Entón, bueno, este folletiño serviu-nos moito de guía para esa transformación que tivemos na biblioteca, que se produzo en varias etapas. Houve unha primeira etapa e despois o ano seguinte tivemos unha ampliación da biblioteca e entón, bueno, xusto pois aí a finais ou principios, perdón, en xaneiro deste ano foi cando finalmente tivemos xa un poquinho xa a biblioteca xa en funcionamento. Bueno, aí vedes esta entrada da nosa biblioteca, igual imagino que como todas as bibliotecas, pois ahora a entrada estará chea de cartéis sobre protocolos COVID, pero, bueno, nos quixen reflexar dese aspecto da biblioteca e de lingua de signos tamén, non? Ben, entón, un dos puntos que nos fala nesa guía de biblioteca inclusiva pois é repensar e redeseñar os espazos, non? Entón, pois, nós, nun primeiro momento, por exemplo, o que é a biblioteca accesible, pois nós xa era unha biblioteca accesible porque está na planta baixa, está na entrada, non ten barreiras arquitectónicas, entón, pois, aí o tiñamos ben, non? Logo, practicable, que facilita a circulación, tamén foi un aspecto que nós tiñamos moita preocupación de nin que se recargara moito a biblioteca, nin que tampouco quedara demasiado diáfano. Entón, pois, como conseguimos? Pois por un mobiliario adecuado, con cadeiras apilables e mesas con rodas,
é dicir, plegables, se vedes esas mesas, pois simplemente con dous botonciños que ten debaixo, pois se plegan, teñen rodas, entonces en calquer momento pois xa nos temos algunha actividade, como despois veredes, a lectura apoiado por cans, nas que en nada, en 30 segundos, pois temos todo o espacio libre, non? E logo, en canto a sinalética, pois nada, como imagino que a maioría dos centros que xa levamos pois utilizando os pictos, nos utilizamos os de Arasac, tamén adaptamos a CDU e bueno, era o que tiñamos así un pouco e insistindo no tema da lingua de signos porque nós temos alumnado con deficiencia auditiva. Tamén, pois eso, queríamos un espazo que fora diverso, que tivera, nós temos unha zona que sería máis de lectura formal e logo outra zona que sería de lectura pois máis informal, con recunchos, tanto para traballo individual como en grupo, é dicir, esas mesas se transforman, podense xuntar, podense separar, é dicir, poder facer traballos en grupos, aí só se ve unha parte, máis grande, podes facer traballos individuais. Logo, pois, eso, despois recunchos pois, de música, recuncho de ciencias, a zona creativa e manipulativa, libres de estímulos, bueno, e entonces tamén, pois, o equipamento tamén, pois, co Plan LIA tamén nos supuso unha gran inversión, entonces, pois, tamén podemos nos permitir, pois, comprar, pois, eso, unha mesa multitáctil para, sobre todo para nenos que teñan problemas coa motricidade fina. Os portátiles tamén son táctiles, convértense como se fora unha tablet, entón, bueno, pois ese sería un pouco o tema do que sería mobiliario e tal. Logo, outro punto sería o que teríamos que ter en conta, sería contemplar na colección. Entón, non na colección, pois sabedes que non é que haxa moitos fondos, vale? Con material con pictogramas, con audiolibros, de lectura fácil, sobre todo en galego, pois non hai moita cousa, pero, bueno, intentamos pois que o que haxa no mercado, pois telo, non? Tamén, pois, xogos en material manipulativo e material multisensorial. Nos, por exemplo, aí se vedes na primeira imaxe, permitímonos, bueno, a licenza de crear un estante con fondos relacionados ca diversidade, coa violencia de xénero, co feminismo. Creamos aí como un CDU noso, fixémoslo así basándonos tamén nos pictos. E tamén temos outro estante con fondos de lectura fácil. Ben, no punto terceiro, o que fala é ofrecer oportunidades para actividades significativas, adaptadas para todo o alumnado, acceso igualitario a todo tipo de servicios, formación de usuarios, préstamos, lecturas compartidas, PDI. Nós sabiñamos tendo en conta desde fai moitos anos, pero sempre está ben recordalo e telo presente. Dous exemplos que poderíamos destacar, pois sería, por exemplo, cando facíamos o das padriños e as madriñas, pois insistíamos aos nenos que o seu afillado tivera algún tipo de mellor de deficiencia, de auditiva ou de algún trastorno, pois que coñecera previamente o neno ben, e todos nós tamén aconsellarlle que tipo de libro sería máis conveniente, non? Entón, bueno, quizás son pequenos detalles que imagino que a maior parte da xente ten en conta, pero que é importante remarcalo, non? E logo, por exemplo, nos PDI, aí vedes na primeira imaxe, por exemplo, un PDI que fixéramos sobre Santiago medieval, pois aí a profesora de AL fixera os nenos que tiñan problemas para a adicción, pois fixera uns dragóns para practicar o soplo, para mellorar, bueno, e entonces é unha maneira que tamén de involucrar a todo o profesorado, a todas as materias, e a todo o mundo, non? E evidentemente a todos os nenos. E logo noutra imaxe aparece un PD que fixáramos sobre os 3 Rs e a actividade final era un telexornal onde cada aula, en cada materia que traballásemos, facíamos como un telexornal no que cada un se dedicaba a unha parte, un era informativo, outro deportes, outro música, entón aí tamén involucrábamos a
neste curso que hai unha nena con deficiencia auditiva, pois porque tamén ela pois fixera o mesmo pois en lingua de signos, non? Ben, e logo o outro punto a destacar que destaca neste folletiño de biblioteca inclusiva que é desde para outras actitudes en relación coa diversidade, non? Que penso que é fundamental que a maior parte da xente pois, temos en conta, pero bueno, que está ben tamén remarcar, non? Que de axude, apoio e comunicación adaptada e visibilizadora, actividade normalizadora, respetuosa, como por exemplo pois, foi a experiencia que tivemos a gran sorte de participar, que foi a de esta de lectura apoiada por Cans, que acabou sendo o programa de Lecturas no Camiño. Entonces, explico-vos un poquinho, vale? Que é polo que un pouco pois, estamos aquí, non? A explicar este proxecto piloto. Ben, un dos obxectivos xerais deste programa, como vedes aí, non eran moi ambiciosos no sentido de que ni moi complexos, non máis que ambiciosos, moi complexos, non? Se era que simplemente, pois eso, mostrar aos profesionais os efectos motivacionais da lectura asistida por Cans e acadar un ambiente amable no que o neno e a nena se sentira apoiado e motivado para mellorar a competencia a comprender e comprender a lectura, non? Os beneficios da lectura apoiada por Cans a medio e longo prazo pois sería converter a lectura nun acto lúdico e divertido. É dicir, nós o que vivenciamos con esta experiencia foi que para moitos nenos e nenas ao principio non era unha experiencia divertida, porque había moitos nenos que tiñan medo e pánico aos cans, un porque lle mordera de pequeno, outro, bueno, pois porque lle tiña medo, e entón, pois, bueno, pero finalmente sí que se convertiu na maior parte deles, ou prácticamente en todos, pois en un acto de lúdico e divertido, non? Outro dos puntos pois era empregar o can como elemento motivador cara a aprendizaxe. Entonces, pois aquí evidentemente pois tamén foi un obxectivo que en principio que era a medio e longo prazo, pero que sí que se conseguiu a corto plazo, porque, bueno, este proxecto durara un mes e fora simplemente con varias sesións, nada máis. Entonces, decirvos, por exemplo, pois que houbo nenos que non lles gustaba ler, que, entre comillas, odian ler, que non teñen unhas ganas de ler, e acabaron non só lendolle un fragmento, sino libros enteiros. Entonces, grazas pois aí ao terapeuta canino Bruce, que era un fenómeno. Outro dos puntos é aportar seguridade aos nenos, pois eso o mesmo, é dicir, a colación do que dixen antes, non? É dicir, a tranquilidade, a pausa que lle daba, ao mesmo tempo aportáballe tamén seguridade, non? E, bueno, veredes que nas fotos que veredes ao longo da exposición, pois, esa motivación que teñen os nenos e a seguridade, non? E logo, pois, ofrecer unha ferramenta de apoio ante as dificultades de aprendizaxe. Despois, bueno, hai Marta Jaquet, que foi a psicóloga e a técnica en intervención asistida por cans, que tamén marcaba pois, eses obxectivos, non, de tamén outros beneficios psicosociais, como superar as fobias ou as crenzas negativas acerca dos cans, por exemplo, con xente de outras religións, non, que poden ter de cara a unha atitude de cara, por exemplo, os cans, pois, contraria, non? Entonces, decir que había unha alumna que sí que a mellor ao principio foi reacia a ter esta experiencia cos cans e acabou pedíndolle a Marta que ela quería ser a súa axudanta, que o que tiña que facer para traballar con cans, etc. Logo, pois, o reforzo das habilidades comunicativas verbais e non verbais, pois, isto vivino eu en primeira persona, porque cando déramos a charla sobre biblioteca inclusiva, sobre este proxecto o ano pasado, pois, fora unha charla compartida con Marta e con Bruce, co can. E eu tiña ao Bruce, tiñamos o can aquí ao lado, e, bueno, e simplemente estar acariñando o can aquí, estar falando, pois, dache unha tranquilidade, vale, dache, bueno, e reforza, pois, eso un pouco, poder falar máis tranquilo, non como aquí, que a mellor estás un pouco máis nervioso con tanta cámara, non?
E despois, pois, lograr a participación e a colaboración respetuosa dos participantes, claro, todos que estaban na sesión, que, bueno, eso sí que cumpliuse sin problema ningún, non? Bueno, aquí tamén o compañeiro que o seu centro tamén foi un dos que participou, que tamén podería falar da súa experiencia, non? Aquí están os centros que participamos nesta experiencia piloto. En canto ás lecturas, bueno, este era un programa que me olvidei de decir que foi organizado pola entidade Golfo e Dama, que estaba promovido polo Xacobeo 2021 e posto en marcha pois, a través da asesoría de bibliotecas. Entonces, as lecturas que en principio se recomendaba que se fixeran tiñan que ser lecturas relacionadas cos camiños de Santiago, non? Evidentemente, non nos fomos dando conta xa desde a primeira sesión que tampouco é que houbera tanta literatura a mellor adaptada para os nenos que puderan ler, entón optamos tamén que eles trouxeran as lecturas que quixeran. E incluso houve algún que pediu ler el o seu libro. El fixera un cómic, entón, evidentemente, non tivera ningún problema. E outra cosa que nos deramos conta é que era importante que os nenos previamente preparasen un pouco a lectura, non chegar aí e estar simplemente ou coller o libro, poñerse a ler, porque moitos dos nenos tiñan dificultades para ler e, aparte, os que tiñan medo, por exemplo, estaban xa un pouco máis tensos. E tamén facilitaba, sobre todo cos máis pequenos, traerse unha mascote e un peluche. Marta tamén xa trouxera uns, porque os grupos eran de 5 ou 6 nenos, entón o que era a lectura facían de un en un, co can, entón os outros estaban como practicando cos seus peluches e ao mesmo tempo que un lle leía a Bruce, os outros estaban practicando a súa lectura cos seus peluches, non? Entón, bueno, que despois todos arrimaban, se querían arrimar, pero, bueno, a idea inicial era esa, non? E que cada un tivera o seu momento de tranquilidade, ca lectura e co can, non? E co Marta. Bueno, nos organizáramoslo así, organizáramoslo durante os xoves do mes de outubro, fixáramos 3 grupos, preferimos que participasen nenos de todas as idades, non só en principio estaba máis orientado quizá aos nenos máis pequenos, pero, bueno, nos pedimos que participaran tamén os maiores, bueno, entonces organizáramoslo así. E despois, tamén aproveitamos os encontros informais durante o recreo e a hora de ler, sobre todo cos nenos, que sabíamos que tiñan algún problema de fobia de cara aos cans, de ir traéndoos á biblioteca para que o foran coñecendo, inda que ese día non lle tocara interactuar con el, dicir, mira, entra, vamos a coñecelo, bueno, para que non fora tampouco de sopetón o encontro co Bruce. Ben, logo, en canto á preparación dos espacios, desde, bueno, Marta nos indicaba que preferiblemente que fora sempre o mesmo sitio, vale, porque Bruce tamén necesita recoñecer o terreno, e entonces el tan pronto chegou, o primeiro que fixeron foi facer un percorrido pola biblioteca, e entonces, nada, despois o día seguinte que viña, o xoves seguinte, xa entraba el como se coñecera de toda a vida. Vale, xa apareceu el solo, case. Entón, nada, tamén é interesante o que vos comentaba antes, esos espacios diferenciados e ligeramente separados para que cada un fose esperando o seu momento. Tamén tivemos profesores de apoio para que estiveran e profesoras para que estiveran axudando nese tempo de espera. E logo, eso, o que vos dicía antes, nos escollimos a biblioteca porque tamén nos parecía o espacio máis axeitado, que vos dicía antes que en un minuto tiñámosla preparada, tiñámoslo o espacio baleiro para poder estar a gusto. E ademais, era importante porque os nenos tamén tiñan liberdade para ir collendo os libros, é dicir, estaban aburridos deste libro, xa o acabaron, tiñan a liberdade de ir a coller outro, é dicir, entón, bueno, creemos que era o espacio ideal, non? Ben, así finalizando, aí vos deixo un enlace dun artigo que escribimos entre os profes do Lamas máis Marta Jaquet sobre esta experiencia
e que, bueno, aí tedes o enlace para, ahora non o vamos a abrir, non fará falta, pero tedes aí, é unha lectura que por se non a fixeches, pois, bueno, vamos contando un poquinho os sentimentos que tivemos cada un, non? Pois con isto, con esta experiencia, con esta gran experiencia. E quixen recoller aquí unha frase da compañera Verónica que creo que recolle moi ben pois o que foi esta experiencia, non? Que o neno séntese cómodo, apoiado no seu proceso de aprendizaxe, reforzado nos seus logros e sen sentirse correxido nos erros, non? Entón, eu creo que é unha frase que recolle moi ben o sentido, e de como se sentiron os nenos, das ganas que siguen aínda insistindo a ver cando volve Bruce, e con ganas de leerlle, eles estaban deseando que chegara o día seguinte para volver a leer. Entón, creo que recolle moi ben e creo que o artigo tamén merece a pena que se lea. E nada máis, decidí un enlace ao blog, por si queredes ver alguna esa experiencia e algunhas máis que temos, que como ante comentou Cristina da importancia dos blogs, pois aí temos o noso, non? E nada máis, sabedes que esta experiencia derivou no que se chamaría o programa Encántame Ler, que imagino que desde a asesoría de bibliotecas estará paralizado por mor da pandemia, pero que, moitos centros imagino que solicitamos e, nós estamos a espera, a ver se entramos e para poder afondar nesta experiencia e poder repetila. No, de Bruce é espectacular, porque algún rapaz dos nosos puxose en algún momento nervioso e o can, verdad, unha impresionante. Era impresionante. Si nós tamén tivemos, e Marto explicaba, que noutros colexios, que algún neno que tivera así un brote brusco, como ao final, gracias a Bruce, levono pola correa, foi no calmando, é dicir, e a tranquilidade, é dicir, aí na experiencia participaron nenos con TDA, é dicir, que e aí estaban, é dicir, totalmente tranquilos, pausados, non tempos de espera, é dicir, podíalle máis as ansias de querer lerlle e tal, que non a mellor atención e as ganas de facelo rápido. No noso caso, salía con eles un pouquiño a pasealos, para que o neno paseara con el, para que se fora adaptando, é genial. Bueno, o día que viña o can estaban deseando... Era unha festa. E claro, a pena era os outros que non podían, que chamaba a atención. E nós, por que non podemos? Bueno, a ver se para dentro dunha temporada podemos se pode ampliar e participar máis xente, porque a verdade que era... E sobre todo eso, que quedaron ganas de nenos que amosaban, nenos que non participaron, pero que a mellor o vían por ali, e hai un can e tal, e que se tensionaban moito, de que non querían saber nada del, e quedounos ganas de volver a repetir para que esos nenos, a ver se conseguían superar esas fobias, non? Ou escribirlle despois cartas dirixidas ao can, non sabes, incitando a escribir, mandándolle recordos para que volvese. Sí, é unha pasada. Sí, espectacular. Sí, eu tive, xunto con Cristina, a oportunidade de asistir un día ao Lamas de Abade a unha sesión de terapia con Bruce, e para mí para nós foi sorprendente, porque nós que estábamos de espectadoras moi diluídas al ir a aquel espazo, vimos o que comentabas antes de aquela nena que lle tiña unha fobia terrible aos cans e como ao final acabou acariñando a Bruce. Despois tamén, nós tampouco coñecíamos a casuística, nin tiñamos por qué a casuística de cada un dos nenos, pero para nós era alucinante como os nenos lle contaban o can, non? E como ese xogo de ter que dormir o can, non? E obviamente estaba sempre a terapeuta, non? Estaba Marta polo medio, non? Mediando aí co animal, non? E co neno, non? É dicir, foi tremendamente satisfactorio ter a posibilidade de asistir aquel día e ver in situ como se desenvolvía a actividade e a expectación que creaban os nenos. De feito,
xusto a finais de marzo, íbase fixos un tipo documental con grabacións que fixeron no noso colexio, creo que no Camiño Inglés, e non sei se en algún máis, e fixeron un documental que nos lo presentaron, presentaron a asesoría de bibliotecas e presentaron a nós tamén nos lo enseñaron, e íbase a estrear, iban a enseñar os pais e as nais dos alumnos xusto a finais de marzo, xusto antes do confinamento, para despois estrenar. Entonces, e a verdade é que nós tiñamos, é certo que tiñamos alguna dúda e algún reparo, porque vivíronse situacións moi fortes, pero, a verdade é que o documental recolle moi ben todo o que se viviu e con moito respeto, con moita sensibilidade, e o galla que se poida estrear e que chegue a todo o mundo, porque creo que merece a pena. E despois a frase que puxeches de Verónica tamén, porque nenos que eran inseguros lendo, eso sí que se notou moitísimo, que ao ler Llocán perdían esa inseguridade e leían moito mellor. Esa frase de Verónica reflexa moi ben eso, non se sinten que están lendo correxidos, ni se sinten presionados. Bruce aguantaba todo tipo de lecturas, é dicir, daba que fora cómic, que fora poesía, que fora literatura, el escoitaba ali todo tipo de lecturas e de feito o que comentaba, de un neno que el declaraba que cando lle dicías, a ver, pero collete unha lectura a que máis che guste, tráete a lectura que máis che gusta, pero que a mí non me gusta ningún libro, que non me gusta tal, e ao final pois acaba léndolle pero un libro inteiro, que xa dicía, xa está, non fai falta, non, agora quero, e eso, pois tumbado encima del, foi unha pasada. O difícil é nun colexio grande como o vosso, claro, poñer os criterios de que nenos van e cales, non? Claro, a ver, os criterios viñan marcados un pouco polo programa, non? Entonces, nos basámonos un pouco no criterio que nos indicou o equipo de orientación. Vale, entón, despois estes nenos, tamén había a limitación de non podían ser máis de 5 ou 6, entón, despois, intentamos recoller ese un pouco distintos criterios. Con respecto ao que decís do programa, sabedes que o programa tivo que anularse polas circunstancias actuais, non? Porque, non se viu conveniente que se puidese facer nas escolas. Entonces, está claro que cando se poida se volverá a retomar polo importante e interesante que é, non? Eu non sei que opinades vos, e o mellor me estou extralimitando, pero ás veces hai propostas por aí de lectura asistida con cans ou actividades con cans que non teñen absolutamente nada que ver con este programa. Entón, eu creo que hai que ser bastante cautos a hora de escoller e de seleccionar esas actividades. Podemos ver nas redes sociais ou en diferentes lugares, pois eso, propostas. E eu creo que esta proposta que chegou a nos así chegou a todos así un pouco de rebote e que despois nos acollimos dende logo con moito interese e con moito entusiasmo, pensando que, porque vimos que era moi importante, moi interesante e que realmente era significativa para aqueles nenos. É dicir, ao mellor hai un pouco ruído, non? En no que se poida facer hasta de actividades circenses que chegamos a ver en algún lugar ou outro tipo de cousas que o can, pois, é dicir, eu non sei se o can é un can de terapia e hai un terapeuta ao lado. Claro, é que eu comentaba antes que Marta, ademais, controlaba moi ben todo o trato cos nenos e creo que é fundamental eso, que sexan grupos pequenos. É dicir, que non... Marta, de feito, xa o comentaba, é dicir, tiña ido a algunha terapia e aparecerlle ali, pois, 15 nenos, 20 nenos, e entón aquilo convertíase, pois, no que non debería ser, non? Entón, o de facelo así en grupos reducidos, cada un co seu tempo, o apoio de profesorado que estivera cos outros nenos tamén para esa espera, é dicir, eran detalles, creo que moi importantes a ter en conta e que son diferenciais para o tratamento
Sí, bueno, que falabas ti tamén de seleccionar as lecturas para que a actividade fose motivadora para os nenos, non? E que levase a súa autoestima, non? É dicir, iso tamén é importante. Claro, deixarlle aos nenos, pois claro, ao principio, nós como estábamos un pouco, en principio parecía, de feito, Marta tamén trouxera unha mochila viaxeira, con libros, pero claro, víamos, ao final, é dicir, te das conta de que os nenos, nós tiñamos o caso dun neno que lle tiña moitísimo pánico ao can, pero ao final acabou tendo máis forza as ganas de lerlle ao can que non o medo que tiña. El adoecía por lerlle ao can o seu libro preferido. E ele ibase acercando, empezou na porta que non se atrevía a entrar, ibase acercando, eu acompañaba outra profe, e el podíalle máis as ganas de lerlle que non, é dicir, non é que superara o medo totalmente, pero ele acabou léndolle o can prácticamente ao lado, é dicir, que seguramente que con varias sesións máis, seguramente que acabaría, pois, ese neno, probablemente, eu tampouco son especialista, nin moito menos, pero, por lo menos, seguramente que non velos da maneira que vi os cans antes, non? Na Marta é unha persona moi preparada e nos aprendemos moito con ela. Moitísimo, moitísimo. Eu quería a Manuel facerlle unha pregunta, porque fíxome moita, emocionoume moito algo que dixo un neno por ali, un rapaz dos vosos que di: esta xente está cualificada. Quer decir, realmente ás veces vemos o alumnado de centros específicos, como vou dicir, como que están imposibilitados, ti dende logo biches, non lo foches comentando, e por suposto que nos non acreditamos niso, pero bueno, a mí fíxome moita gracia que eles mesmos teñan esa, bueno, que se rían de si mesmos, non? E da percepción que poidan ter outras persoas deles, non? Por un lado eso, e por outro lado, decir, si nos podes explicar un pouco o papel da biblioteca, ou profundizar un pouco máis no papel da biblioteca nese tipo de actividades que facedes, que sí é certo, ainda falaches en algún momento de espazos, contanos un poquinho máis de como a biblioteca está aí detrás. Sí. A ver, a biblioteca xoga un papel central porque, están os talleres que forman especificamente en técnicas da FP, porque forma parte do seu currículo, pero, por exemplo, detalles cotidianos. Nenos que sabían facer cousas, pero non sabían explicar como facelas. Pois, ao mellor, porque teñen problemas de memorización, moitos problemas de autoestima. Entonces, a biblioteca que supuxo? Primeiro, cando construyes un obxecto, ese obxecto vai se constituir nun punto de aprendizaxe. Da mesma maneira que hai aprendizaxe baseada en proxectos, nos arrancamos na aprendizaxe baseada en obxectos. Non? Ese obxecto, pois vámolo a relacionar con distintas cousas. Eu que sei, vos pensade nunha silla, que é un obxecto perfectamente cotidiano, ti unha silla podela ver desde múltiples puntos de vista, non? E se sigues a CDU, imagínate, en xeografía estudias os puntos de produción mundial de sillas, en biografías, grandes diseñadores de sillas, dá moitísimo de si un obxecto, se os estudias desde a CDU, non. Poder estudiar incluso desde a medicina. Hai un libro que é Sillas terapéuticas, dá moito de sí. Entón, a biblioteca o que fai é, a partir desos obxectos que eles fabrican, buscar información desde todos os puntos de vista e tratar de buscar maneiras de que eles traten de expoñela. Entonces, por exemplo, cos recursos electrónicos actuales que hai, facemos determinados apoios, non? Pois gravamos catos boas, gravamos audios deles, e despois actívanos eles como apoio. Todas estas técnicas modernas axudan a que eles se motiven a hora de expoñelo e ganen en autoestima. E, sobre todo, cando veñen aos coles, a mellor veñen de centros que nunca foron protagonistas, e de repente verse a eles explicándolle ali a outros nenos, e vos podedes imaginar, é unha sensación, sabes, moi bonita. Moi bonita. Entón, claro, a biblioteca é como punto de unión de todos os talleres e tamén tratar de facer traballos globalizados, unindo a todos os talleres. E claro, o concepto de espacio maker tamén axuda moito,
porque aplicas novas tecnoloxías, como vedes, por exemplo, aí no taller de cerámica, o feito ahora de ter unha impresora 3D ou escáner axuda moitísimo a mellorar as técnicas apoiando cerámica ou carpintería ou costura. O tema este dos textiles que nos empezou a enseñar Paola, que todavía seguimos aprendendo, para valorizar o taller de costura é fundamental, porque, imaginade, en costura só se matriculan nenos. Se ahora de repente empezan a salir cousas con LES, así xa cambia un pouquiño esa mentalidade, non? O proxecto que temos é que veña, por exemplo, xente maior, cando se poida, claro, tal, pois que nos enseñemos, elas nos enseñan a coser e nos enseñamos como poñer les nesa roupa, pois é un intercambio moi interesante. Todo isto xurde do espacio maker, da biblioteca, de aplicar novas tecnoloxías e relacionalas. Eses azulejos que vedes aí, pois, bueno, quedan chulos. Quedan tal. Co escáner 3D se chego, por exemplo, ese peliqueiro, ti escanéalo e despois os de restauración fan piezas de chocolate, pois estás unindo, bueno, e todo eso foi gracias ao espacio maker de biblioteca e outros proxectos con FP. Está dando bo resultado, estamos moi contentos. Quero dicir que xa tamén aí engadimos outra pista máis, non? É dicir, estamos falando de biblioteca inclusiva nun centro ordinario, por así decirlo, un centro de educación especial, e ti xa nos estás engadindo esa doble vertente que tedes vos de centros onde hai ciclos formativos ou... É dicir, entonces, que bueno, que decir, eso, ampliamos miradas, non? Sí, claro, claro. Os ciclos formativos son FP básica... Formación profesional básica. Adaptada. Adaptada, sí. Pero non deixa de ser formación profesional. Sí. De feito van a prácticas de empresa, igual, o mismo. O que pasa que isto, quero dicir, normalmente son rapaces, e vos digo, que viñan con... convertirse en profes... aumenta o seu rendimento gracias a estas cosas, moitos deles aumentan. Nos tivéramos cando a experiencia que, un dos proxectos que fixéramos, colaboráramos coa Asociación Fonte da Virxe, que tamén tiña nenos, e viñeran a darnos a nós uns obradoiros de coiro, de encuadernación e tal, e experiencia para nós e para eles, foi espectacular. É dicir, que eu apunto e cando poidamos... Esperamos a vosa visita. E cando poidamos apareceremos por ali, porque para nós nos quedaran ganas daquela, porque falando entre os profes, da colaboración, que, a ver, eles tamén hubo un momento que estaban un pouco estresados, porque tamén era moito alumnado que está pasando, pero, bueno, eles tiñan os seus momentos, e para nós foi xeñal, para os nosos alumnos, e para eles, e eu creo que esas colaboracións que hai que fomentalas e hai que estades invitados. En canto pase todo isto, esperamos a vosa visita. Seguro, ademais. Para eles é difícil de xestionar, eles tamén se teñen que traballar máis en equipo, porque moitos dos nosos alumnos non están moi acostumbrados a traballar en equipo, porque a mellor veñen de situacións de estar apartados. Entón, o concepto de traballar en equipo, ao principio, costanos un pouquiño de que valoren eso. E vos imaginade, cando recibimos un centro, mellor estamos recibindo 70 rapaces dun golpe. Entón, aí ese día saben que teñen que cumplir, coordinarse, tratar ben as visitas, estar ben organizados, que non se poñen nerviosos, que non lles dé ninguna crisis, ter a responsabilidade de cumplir. A experiencia, desde logo, eles están respondendo genial. Temos casos de rapaces, cando fomos a facer talleres a FP Innova, e ali tiñan que atender, imaginadevos, a 100 personas ou así. Rapaces que na súa vida real non tal, de repente sentíanse tan orgullosos que se poñían a falar con extraños. Oye, para nós é emocionante. Sí. Bueno, pois, se queredes, deixámolo aquí, xa. Pois nada, tomade boa nota do que nos contaron Manuel e Fran, e, pois nada, seguimos avanzando nesa biblioteca inclusiva, onde todos e todas cabemos. Bueno, e nada, pois nada, vémonos mañán, e xa como último día desta xornada.